Agora sí, xa se pode dicir que o polígono da Tomada na Pobra contará nos próximos meses cunha gardería infantil. O retraso dos prazos administrativos obrigou a Asociación de Propietarios a renunciar á primeira subvención concedida para a construción da instalación. Agora, tras concorrer a unha nova convocatoria, dispoñen xa de 200.000 euros para acometer as obras. A premura do tempo, a posible dificultad de ter todos os trámites finalizados antes de rematar o ano, e como eran fondos europeos e había que terlo totalmente justificado, aparte de justificado físicamente, ter que estar aprobado administrativamente, pois por prudencia o que fixemos foi dilatalo e renunciar a dita subvención e presentarnos ao concurso que hubo no mes de setembro do ano pasado, as novas líneas de axuda que saliron para o ano 2018. Na última semana creo que foi na última semana de decembro, os últimos 10 días de decembro nos comunicaron a concesión de novo da axuda para a implantación e construción da gardería e agora, pois, hombre, estamos a cos trámites, o proxecto xa o temos redactado porque xa o tiñemos, estamos agora probablemente a semana que ven ou nestes 10 ou 15 días se presentará no Concello para que nos den a oportunidade de licenza de obras e estamos agora xa co tema dos presupuestos cos distintos constructores aos que lle hemos solicitado para a implantación da mesma. A espera de obter a licenza de obra, a entidade estuda xa as propostas económicas para acometer o proxecto que xa está redactado. Prevén que as obras poidan estar en marcha no mes de febreiro, co que a gardería podería comezar a prestar servizo de cara ao próximo curso. A nosa planificación pasa porque a mediados de febreiro, como moito a finales, ten que estar comenzadas as obras. Sobre todo, vamos esperar un pouco por o tema da climatoloxía, que sempre a choiva sempre é unha cosa que te retrasa, e como é unha instalación que realmente tampouco non é demasiado complexa no seu construcción, calculamos que no verán, xullo, agosto, entre xullo e agosto debe estar finalizada para xa implantar en ese momento o mobiliario e telo previsto para aperturala a principios, normalmente de setembro, outubro probablemente. Inicialmente contará con 41 prazas que se irán axustando en función das necesidades dos traballadores do polígono.